O Tribunal Constitucional acaba de declarar a nulidade da amnistía fiscal feita polo Partido Popular, o goberno da corrupción, o goberno da mafia e particularmente o que defendeu nestes anos o ministro de Facenda, o señor Montoro. Dende En Marea creemos que isto é gravísimo, que non basta con que o Partido Popular diga que errou, que cometeu un erro. O que pensamos é que cando se cometen erros deste calibre que serviron para legalizar a mafia, para legalizar o tráfico de armas, para blanquear capitais vencellados ao Partido Popular, o que toca é asumir responsabilidades, e as responsabilidades se asumen dimitindo. O señor Montoro ten que dimitir, e nós dende Marea aproveitaremos o día 13 na moción de censura para amosar moitas máis razóns, se caben todavía, para pedir a censura ao goberno da mafia e da corrupción.